A lei de estranxeiría mata. Digamos que non directamente con balas e coitelos, pero mata. Mata cando te obriga a vivir na sombra, a esconderte para traballar. Mata cando tes que aceptar condicións indignas case de escravitude, como lle corre aos africanos que veñen a traballar ao campo. Mata cando alguén non vai ao médico por medo a ser detectada como irregular e recibir facturas inesperadas, como lle ocorreu a unha muller colombiana de 50 anos nun hospital de Madrid en 2024, cando recibiu unha factura de 200 euros despois de ser atendida por violencia sexual, cando ela estaba escapando de Colombia por violacións e torturas de homes. Ou como lle ocorreu a unha muller colombiana embarazada que non foi atendida nun hospital de Madrid porque aínda lle quedaban algunhas semanas para recibir o asilo. Esta lei mata cando te di non podes traballar se non tes papéis, pero para ter papéis tes que traballar. Isto é ridículo, a que sí? Pois é así. Queres regularizarte? Pasa 3 anos á sombra. Queres traballar? Ata que non sexa regular non che vou dar un contrato. Ante esta situación de total desesperación, moitas das persoas migrantes optan por pagar ata 6.000 euros a unha empresa para que lle fagan un contrato falso. E de todo isto, as institucións teñen pleno coñecemento. E, mentres tanto, todas estas persoas sostendo sectores chave como a agricultura ou os coidados. Sen dereitos, sen papéis, sen voz. Ademais de todo isto, a lei de estranxeiría dificulta a vida das persoas migrantes de moitas outras formas. Unha delas ten que ver coas devolucións en quente nas fronteiras. O PP, coa aprobación da Lei Mordaza en 2015, introduciu unha disposición final na lei de estranxeiría que permitía estas devolucións en quente a todo aquel que estivera intentando cruzar a fronteira. Outras teñen que ver coa dificultade para acceder a bolsas, para FP, para a universidade, ou incluso tamén dificultades para o empadronamento, cando é necesario para acceder a certos dereitos básicos. E por se todo isto fose pouco, se as paran pola rúa e non teñen papéis, sabes que? Poden encerralas ata 60 días nun centro de internamento de estranxeiros, dos que hai denuncias por malos tratos, incluso mortes por unha negligencia protocolaria médica total. A lei de estranxeiría non está rota, senón que funciona exactamente como se pensou, para excluir, para controlar e para precarizar. Non é solamente unha lei injusta, senón que é unha lei que organiza o racismo e o clasismo desde as institucións. Por iso dicimos que a lei de estranxeiría mata. E a nós, toca nos señalala.